Os Perucos comezaron a tocar en 1976, pero a súa é unha historia interrompida polas vidas dos compoñentes deste grupo de Leiro, unha aldea de Rianxo. Hoxe segue a ser Rianxo a súa terra na que traballan ou viven a que os volve escoitar, a que acolle de novo aqueles temas que con tanta satisfacción interpretaban os nosos protagonistas. Pasaron máis de 20 anos desde a última vez que decidiron cantar para o público e hoxe as cousas cambiaron, e canto. Cambiamos de século e eles xa non son os mesmos. Agora xa non están sós, está a familia e os fillos. E quen lles ia dicir que os máis pequenos serían os que guían dar unha volta a un capítulo importante na súa existencia. Estes medraron entre instrumentos, partituras, sensacións e moita alegría, e foron xustamente estes cativos, agora mozos, os causantes de que hoxe os seus pais se volvesen a xuntar. Quen podía imaginar que lles interesaría o que facían os pais? É raro, pero non é malo, a verdad? Pero hai outra Galicia. Estamos moi orgullosos todos que cada un cos seus fillos aí peleando para diante. Bueno, pues, non hai moito máis que pedir xa, pero según pai non pode pedir moito máis, non? A ilusión é o que fai mover todo nesta vida. Sin ilusión non se movería nada. E a música, pois é iso, ilusión. Un objetivo sempre para min, pois, volvelos a ver, claro, o de estar con eles xa é un soño. Cando actuaban, bebían da música de moda da que eran fieis seguidores, como a de Fuxan os Ventos, A Roda, Suso Baamonde. Foron moitos os concursos aos que se presentaron, gañaron premios, e con este repertorio, guitarras, frautas, pandeiro e voz, deixaron aberta unha porta que hoxe abriron Manuel, Juan e Xacobo. Estos recuerdos, pero algo de impresionante, vamos. Para min isto de volver outra vez é todos xuntos, vamos. Para mí é o mellor, que estean todos xuntos, familia, e además que se levan estupendo. E compagínanse moi ben. É un momento moi especial e penso que estamos pasando unha das épocas mellores da nosa vida. Sempre unidos, sempre cantando e sempre festa. Este cantar da vendima é un cantar vendimeiro. Este cantar da vendima é un cantar vendimeiro. Este cantar da vendima trouxeron no ribeiro. Este cantar da vendima trouxeron no ribeiro. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Vendima, vendima dora na vendima do meu pai. Vendima, vendima dora na vendima do meu pai. Vai na cabaza e o pan na festiña vai. O viño vai na cabaza e o pan na festiña vai. Que vivan os perucos por moitos anos. Bueno, vouche dicir que son todos sobriños meus. Fillos, netos e sobriños. E se me permites vouche dicir de onde ven o nombre. Defunto de meu abuelo, naqueles tempos cando a carga general se levaba dos vapores de Villa García para Sesures e para todos os almacenes que había, pois andaba nun barco e levou a carga general para Sesures. E claro, había que esperar por un viaxe de madeira para levar outra vez de retorno, e mentras tanto desplazouse a Peruca de Rois e colleu ali a noiva, que era a defunta de miña aboa. E trouxo para a aldea daqui de Leiro. Pois estábamos nunha reunión familiar e vinos todos ali xuntos e a mí o que me acordaba era cando estaban cas guitarras ao lombo. A mí unha das cousas que máis gracia me fixo foi que encontrar o vídeo. Entonces,
Había un que tiña unha barba así negra como o mundo, outros pelos así para o lado, tal. E agora resulta que todos con gafas, pelos blancos, a maioría abuelos. Pois foi tamén moi simpático. E, bueno, pois, de broma, dixenlle, a ver, un día tiñades que facer unha cena e tocar para os fillos que non vos viron, porque eles son máis novos que a min. E a partir de aí empezou o chiste, empezou a broma, pero o que máis é o que menos picaba algo dentro e non lle quedou outra que tirar para adiante. Ao principio dache un pouco de medo porque diste, agora xa non creo que queiran xuntarse outra vez, non? Porque cada un xa ten a súa vida, as súas cousas por outros lados e tal, e bueno, pero... A primeira sorpresa levámola nós, que nos fixeron o trato de decir ou cantades con nós ou non cantamos. Cando Juan nos dou convencido a min e a Xacobo, entre os tres, pois damos tamén convencido a eles, porque eles ao final tamén tenían moitas ganas. Non fixo moita falta convencelos, Ao que máis e ao que menos xa dixo, pois bueno, veña, foron indo e tal, pero bueno, pouco a pouco, pero foron. Apareceu un serán por aí, fomos tocar, foi moita familia vernos, moita xente conocida, e fonos animando. Porque non hai que convencelos, a verdad. Porque si, os pelos puxéronselle blancos, pero o corazón de dentro sigue sendo festeiro como daquela, A mí sempre me gustou música, cantar e bailar. A mí xa sentir a música xa me alegra. Pero agora para min é como se volver atrás outra vez. Encantadísima, vamos. Eu estou esperando os días da semana para poder ensayar un porque se ríe un que nos ríamos dos outros, vamos. Chega aquel momento e non vas, falta algo. Eu escoitaba as cintas que tiñan grabado eles, miña nai poñíamas moitas veces. Ainda teño algunhas guardadas, as cintas, vídeos que teñen. Velos de antes agora é un cambio moi grande. O tempo pasa, pero estou contenta. Hasta aquí moi, moi contenta. Vamos, contentísima. Picato buscar una nena, el como picato viene siguela, viene, el como picato buscar una nena, el como picato buscar una nena, el como picato viene siguela, el como picato buscar una nena. A vida dos compoñentes dos perucos desenvólvese entre Rianxo e Boiro, e como a outros na comarca, uns traballan en terra e outros no mar. Estuveron antes todos alá. Vamos a escoita. Bueno, vamos a ver se facemos mareo, non? Amarra. Bueno, pois é o noso medio de vida, viñamos a ganar os cartos. Isto é o de todos os días, sobre todo o meu, o deles non, porque nos tempos de inverno estudian e no verán aproveitan as vacacións, como calquer xoven que poida ter 20 pesos no bolsillo para disfrutar deles.
malo que rompe. E veñen a traballar e máis a pasar o rato moitas veces porque algunha vez pasan máis tempo contando as historias do fin de semana que traballando. Pero é o que hai. E é verdad, os sueldos non son espectaculares, pero digamos, teño tempo, teño calidad de vida, teño tempo para dedicarme á familia e dedicarme a mí mismo e aos amigos. Din que non hai mal que por ben non veña, outra xente ten que ir a pagar os cartos a gimnasios e nós, en vez de pagarlos, ganámonos aquí facendo o noso deporte. Además, gustanos facelo. Bueno, menos mal, podía ser peor. 2, 5. Veñamos aí, teñen días. Ben, si facemos media, ben. Pero teñen días, hai días que a edad deles, eu a mellor tamén había días que non estaba para traballar. E a eles tamén lle suele pasar algunha vez así, pois a mellor non están para traballar ese día. Pero cando un non está para traballar, os outros dous suplen esa carencia e vamos resolvendo. Para onde están casi sempre para a música, eso sí que están. Eso é chegar á casa e depende, non? Hai días que cada un polo seu lado, pero hai moitas veces, mentres que Marga está facendo a comida, pois alguén se lle ocurrir buscar un acordeón abaixo ou unha guitarra, non para cantar, nin para facer así espectáculos, pero sí para amenizar o proceso da cocción, digamos, non? Recollemos. Tira así o mar, dalle ca escoba. Recollemos e vamos hasta ali ao control. Temos que pasar control. Teñen que revisar que non levemos marisco de máis, teñen que revisar un pouco os tamaños. Por aí non, Xeco. No. Está frío. Eu vou nos coitar moitas veces, justo-me que me dera a min saber tocar calquera cousa que fora, non? Pois para ir de farra tamén, como van eles moitas veces. Eu vexo moi ben a actividade que teño. Roubañe un pouco tempo, digamos, cando é para tomar un aperitivo ás tardes, pois vai a correr para os ensaios con toda a ansia e deixa-me tirado aí como a colilla a mina taberneira. A mí gustame como fan, teño unhas voces, tanto que é Bautista, o Héctor, o fillo, a prima, xa era un grupo xa de moi antigo, non? O Juan tamén se defende moi ben, o Xacobo, pois, o que é o teclado e a batería, leva 2 días, que me dera a min, se ele botou pouco tempo a aprender, eu ainda botaba un par de anos a saber tocar o que sabe lá a mitad dele, non máis, pero iso hai que nacer, eu penso que hai que nacer, por moito que me digan, pois eu penso que hai que nacer. A música para disfrutar, eu sempre a disfrutei, a verdade que sí. E agora do mar tamén estou disfrutando, non como que a música. Normalmente a música sempre se acompaña de un viño e o mar non, nin xigara de agua moitos días. Ei ven o vento do mar, ei ven o vento mareiro, ei ven o meu queridinho vestido de mariñeiro, ei ven o vento do mar, ei ven o vento mareiro, ei ven o meu queridinho vestido de mariñeiro. Se chove, deixa chover, se ormalla, deixa ormallare, por máis que chova e vente, de ti non me iré apartar. Se chove, deixa chover, se ormalla, deixa ormallare. É que non se trata de ir ao mar a buscar peixes, senón cartos. Entón, a maneira de ganar cartos non é traendo moitos peixes, senón traer os que quer o mercado. Se o mercado pide moitos, pois dámoslle moitos. O mercado pide, cando suben moitos precios é que lle fai falta. Cando baixa os precios é que lle sobra. Entón, o que facemos é tratar de regular un pouco. Unha, que nunca quedemos sin recurso. E outra, pois manter eses niveles de mercado para que os precios sean aceptables e que ganemos o noso sueldo todos os días. Aí está a historia, creo que desde a cofradía que se está facendo unha boa labor. 6 meses traballamos, que eran as autorizacións da cofradía, e outros 6
nos bancos de libre marisqueo. Este é un tema que lle queremos dedicar a todos os mariñeiros. O dos bonsais, pois, bueno, comezou un pouco así de pasatempos, pois xa me gustaba un pouco o tema do cultivo de plantas e todo isto. E, bueno, esta é outra das miñas aficións, como a música. Un bonsai, cando che parece que non está armonioso, que ten unha rama fora de sitio, pois valo podando, non sei, dándolle forma. E unha música, pois unha canción é unha cousa moi parecida. Vaslle dando forma, vas buscando onde podes facelo dun xeito, facelo do outro. Vamos, ten as súas similitudes, non? É un reto máis na vida, como todas as cousas na vida son retos. Se un se enfrenta a un reto, pois non ten máis remedio que solucionalo. E que a música pasa o mesmo. O sea, un márcase... Carai, pois teño que... a ver se son capaz de tocar a guitarra, a ver se son capaz de tocar a flauta, e é un reto para min, é un reto da música. E cando un bota a vista atrás é cando se dá conta de todos eses retos que afrontou, e para iso Héctor é un número 1. Para el, a parte da música, o importante era o momento, a xente coa que compartía a súa paixón e todas esas longas xornadas musicais. De cada unha desas persoas quedoulle un anaquiño de experiencia, unha lalá, unha xota, unha grande amizade e, sobre todo, un gran recordo para os que hoxe xa non están, pero vivirán para sempre a través da súa música, como Eladio ou Eduardo, o seu profesor. Con 12 anos, 13 anos, pois un profesor que tivemos aquí que se chamábamos Don Eduardo, Pardal de apellido. Para nós foi un referente tanto na música como na enseñanza, non? Para nós formou parte dunha época e, bueno, foi o que nos iniciou na música. Porque nas nosas casas sempre se cantou, sempre se cantaba, cada vez que había oportunidade, pois sempre se cantaba, e facíano ben aquela xente, os nosos pais, claro, facíano ben. E aí aprendemos un pouco. Logo este home, pois, un pouquiño axudou tamén. E, bueno, decidimos sacar afora do Centro Cultural o que estábamos facendo, e aí surgeu o grupo, non? E logo, pois houve un festival, crearon un festival de música daqui, no colegio de Rianxo, na escola. E presentáronse con dúas flautas e tal, Héctor, Seano, Manolo, Enrique, non sei, creo que me queda José Antonio, con unhas flautas e cantando un pouco, e presentáronse ao festival aquel. Cando empezamos eu tendría 12 anos, 12, 13 anos con eles. Cando empezamos así, unha compañía, unha amiga miña, non sei. Para min, o peor son os nervios. Pero sempre foi, non é de agora, sempre foi.
Pero bueno, xa solamente sentir a música, xa o corpo se relaja solo. Seguir para adiante, aunque sea solamente así para divertirnos e pasalo ben, que ese é o principal. Dixéronme de neno cando era a máis que vento e fume dado vento, sen sempre un alma pura e un sentimento de rosas e de estrelas primavera. Agora pola terra camiñando, loitando coa vida en contra da vida, non collo máis que pranto de xiada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, dice nada, dice nada. Ou andando silandeiro pola chaga compartida, porque non me din nada, porque non me din nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, Bueno, un día máis, como é costumbre xa dende hai 25 anos, vou a comezar a miña xornada laboral nesta empresa que é a miña segunda casa. Traballo nunha empresa de maquinaria agrícola, reparando máquinas, ou intentando reparalas. Eu fixen unha formación profesional de automoción. En si non é xustamente o tema, pero si é mecánica. Era maestría, si, daquela. Bueno, aí foi donde quizás saltou un pouco así xa máis en serio, non? Aprendemos a tocar a guitarra, aprendemos, bueno, uns cos outros, cun pequeno manual de guitarra, e, bueno, fomos collendo cousas por ali que nos iban enseñando, e practicando, e, bueno, daí foi surgindo o pouco que sabemos facer, non? Sobre todo para pasalo ben. Non é con outro fin, non? A veces, pois, ainda fago reír un pouco aos compañeiros, cantando. Pero, bueno, depende do día, depende do estado de ánimo, non? Todo isto da música é un pouco contaminante. A ver, ti estás na casa, tocas a guitarra, e veñen os fillos e escoitan, pois, bueno, desde cantarlle unha nana, ao mellor un día, a partir de aí, pois, escoitanche un día, outro día. E, bueno, a afición de Manuel tamén empezou un pouco temprana e empezou tocando o tambor cun grupo de gaitas que había na sociedade. De moi pequeniño, de, non sei, 6 anos. Por aí. Acórdome, pois, de un día que non se me olvidará nunca, que foi nunhas festas de Leiro, daqui, da parroquia, e, bueno, fui unha misa, era, bueno, agora mellor non vou tanto, non? Pero, bueno, antes iba con meus abuelos ou así, o día da festa, o domingo, e miñas irmáns tocaban no grupo, entonces estaban ali na iglesia fora, cando salía a xente para tocar, e eu estaba un pouco ali coibido ao lado do meu pai, e o profesor díxome, vente, toca aquí unha peza con nós, e tal. E eu, claro, para min, ao mellor non había tanta xente, non? Pero eu nunca vira tanta xente alrededor de min mirando. Bueno, o que decía meu pai, non? Que descoitalo el na casa, acabou me interesando. Oye, pois mira, esta canción que tocabas, de quen é? Empecé a conocer a xente, fuxen aos ventos, que claro, nesta época a xente da miña edad, pois, a verdad, non fala deses grupos, nin escoita esa música. E fui-me interesando así un pouquiño, e volvín outra vez a tocar esta música, a participar con eles no grupo. Sí, bueno, a ver, está claro que cando un ten unha afición e un fillo
pois, bueno, pois ou retoma ou colle esa afición, pois está claro que un síntese un pouco cheo, non? Un pouco... sí. Neste local amoréanse os recordos, cada recuncho ten algo que contar e aínda queda neste antigo teleclube a historia dunha vida. Hoxe Bautista viaxa no tempo co seu fillo. Este é un local emblemático e aquí, pois, nos formamos, creo que non é a palabra, porque nunca chegamos a formarnos, non? Pero aquí sí que o pasamos ben moitísimas tardes e moitísimas noitiñas. Isto era a lareira donde no inverno, pois eso, encendíamos o lume, estábamos aquí máis outra calefacción non había. Aquí estaba o aparato da música, un tocadiscos, donde se escoitaba eso. A Mancio Prada, Suso Bamonde, Fuxen os Ventos, a Roda, toda esta xente que naquele momento pois, estaba en auge, non? Era a música que nos gustaba a nós, era onde nos podíamos mirar, porque as partituras nunca as entendemos. Incluso nos metemos algo con algún tipo de música protesta, bueno, o que se levaba daquela, non? O que se levaba daquela. Digamos que nas romerías pois, había que cantar o alalá de Suso Bamonde, senón non eras nadie, e nós tamén o facíamos, evidentemente, como podíamos. Aí xuntábamos aquela xente toda arredor nosa, a verdad, quedaba aquí, para sempre. Quedaba aquí para sempre, foi moi bonito. Acordaste das illas que usaba desde aquela para sentarmos aí arredor da lareira? Por suposto que sí. Vese que pasou o tempo por elas, tamén pasou por min. A ver se aguanta algo máis que as illas. Bueno, eu recordo desde cando foi da última vez que actuaron. Tiña 3 anos e acórdome de vir polas noites aquí co meu pai e ver os ensaios. Foi algo que me quedou sempre grabado aí e que me fixo pois sempre seguir un pouco esa música e esa historia. Meu pai as cintas do grupo, casés que gravaban nos ensaios e en algunha actuación, pois tenas ali como un tesouro, tenas guardadas ali nun caixón. E a min gustaba moito escoitalas, e claro, un día, de tanto andar pa diante pa atrás na mesma canción, o casé chupou a cinta. E houve que buscar a maneira de sustituíla. Collín a bicicleta, tendo pouquiños anos, e vin aquí a Leiro, a casa de Orbita, e dixenlle, por favor, grábame outra cinta antes de que me mate meu pai. E, claro, gravamos a cinta ali o rápido que pudemos, collín a bicicleta e volvín a meter ali no caixón. Bueno. Si, algunha historia desas que sempre queda aí, pa sempre. Pa sempre. Eu teño un compadre que boga fumeiro, catador campante dos viños eternos, e polo infinito non nos arameo, ceibamos os fumes da vida e do tempo. Compadre que bota fumeiro, catador campante dos viños eternos, e polo infinito non nos arrandeo, ceibamos los fumes da vida e do tempo. Eu teño un compadre que bota fumeiro, catador campante dos viños eternos, O grupo tamén fixo que volvéramos a ter unha relación. Eu non, por exemplo, ahora voume de festa por aí con eles moitas veces. Fixen, a parte dos meus primos, volvinos a facer amigos outra vez, bueno, ando con eles, creouse unha relación moi bonita, a parte cos nosos pais, non? Porque sempre, ao mellor ahora nestes tempos, non? Sempre están traballando e tal, temos aí un momento para estar todos xuntos e ter outra vez ese contacto.
e falar, estamos ali sentados, aparte de ensayar falamos moito, que o Rubito sempre nos berra, pero bueno, falamos bastante, a verdade. Gústame pasear pola playa, cos animales e cos meus primos, cos amigos ou con quen queira vir. É unha forma de entretenerse. Cando hai vento tamén me gusta salir na tabla de windsurf ou así. É mala música, claro. Gustalle bañarse, e gustalle andar pola area. É raro, pero non é malo, a verdad. É un animal digno de ter. Xa me ten pasado de todo por aquí, desde nenos que o queren coller e leválo para a casa, a nenos que se botan a correr, pero bueno. Xacobo ten unha afección que non o deixa dormir, a música. E todo hai que dicilo, o mozo ten un don especial para ela. Toca o que cae nas súas mans e aprende a un ritmo vertixinoso. Frauta, guitarra, órgano, acordeón, pero este é un dos seus preferidos. Sempre con música. Cando eu tiña 6 ou 7 anos, meu irmán estaba a pinchar por aí e eu xa escoitaba música daquela. Chamaba a miña nai música dos tolos. E dixeme, non escoites eso que vas quedar tolo. E eles din que algo quedei, pero... Bromas á parte, empezou con 8 anos, estivo na banda de música e a súa familia, por suposto, influiu moitísimo. E como podedes ver, coa batería é un verdadeiro crack. Na batería, a ver, non é un instrumento que poida aguantar todo o mundo, porque dá dolor de cabeza. El está moitas veces aquí, mentras toco, e, non sei, en todo sempre está ao lado, non? El, meu irmán, e máis miña neta. O copiloto é o encargado de levar pois todo o que é o tema de tempos, a parte das notas, que é o que a xente está acostumbrada a ver, non? As notas nas curvas, a dirección da curva, as frenadas, referencias. A maioría da xente di sempre que un copiloto non pode ganar unha carreira, pero sí que pode perdela, non? Pode facer que o equipo a perda. Desde pequeno sempre me gustou e ao principio empecé un pouquiño así en contra de meus pais, casi sin comentarlo e sin falar, intentando evitar o tema un pouco, non? Pero bueno, ao final incluso meu pai veu algunha carreira e lle acaba interesando, non, a historia. Hola. Hai veces que, por exemplo, neste último rally que corrín, que desafortunadamente chocamos a 4 kilómetros de acabar o rally. Un pouquiño antes de chocar, como estábamos levando un ritmo bastante alto, pois sí que dis por momentos, quero-me marchar para casa porque o estou pasando moi mal. Ca música probablemente se descargue tamén, ou sea, se descargue máis que con isto, porque ca música desconectas de todo e se estás na casa tes un mal día, voume, por exemplo, aos ensaios, non? E voume polas tardes e estou moi tranquilo ali, estou con eles todos, con meu pai, bueno, teño unhas sensacións moi boas ali, pero as do coche son outra cousa, depende do coche no que sea, non? Pero normalmente os coches como este, por exemplo, son coches que dan unhas sensacións moi grandes e a verdade que sí que se pasa moi ben. Señor cura, doutrina non ya sei. O revivir experiencias de hai 20 anos, supoño que como calquera persona, non? Ademais, experiencias tan bonitas. Pois bueno. Para min, é o mellor que puderon facer, porque xa os ves, tanto os máis pequenos como Xacobo, como os máis grandes. É que é a máis que fan para min, mellor. Son un pouco máis xoven que eles, e eu acordo o grupo este cando comenzou. E hoxe, pois, en familia, está a segunda remesa con eles para unha festa, unha farra, e pásalo ben. Realmente pásalo de maravilla, pásalle os días de ensayo pitando. Incluso están deseando que veñan os días de ensayo. Vívenno totalmente. Disfrutanno ao máximo, pero os tres, ademais, moi ben. Os perucos xuntáronse de novo para cantar despois de moito tempo e quixeron revivir os anos de mocidade, pero nesta ocasión cos fillos, eses que estiveron dalle que dalle ata que os convenceron.
Os perucos é o apodo familiar, xa que Héctor, Bautista e Orbita son primos. E na actualidade están contentísimos porque, ademais da súa ilusión e ganas por continuar, teñen a toda a familia e amigos apoiándoos nesta súa segunda etapa. Encántalles ir de romaría e nesta ocasión alá marcharon ao San Ramón de Bealo a pasalo en grande. A este santo, para os que non o saiban, vénselle pedir un fillo varón. Será que teremos relevos dentro doutros 20 anos? Os perucos de todos os xeitos viñeron hoxe para xantar, cear, tocar, bailar e cunha felicidade inmensa ao poder facelo así, cos seus fillos e con todos os que os queren. Foinos cambiando a todos, os traballos, os fillos, e, bueno, ahora os rapaces decidiron que querían ver a seus pais facelo outra vez e que eles se uniran con leva que todos estemos unidos tamén outra vez. E para nós é moi emocionante, sí, é certo que é moi bonito. Bueno, fabuloso. Como a fillo e como a compañeiro. Na música sí que se me ganou. Estou moi contento porque eu aprendi o que sabía e ele sabe moito máis que a min. Pois que aí é má baba. Que che vou dicir? Estou orgullosísimo de ser peruco. Meu pai desde pequeniña sempre cantou na casa, sempre oímos cantar e nunca os vimos así a todos xuntos, entonces sí que é emocionante. Se sinte algo especial porque, bueno, son fillos, é o home, son os amigos, os primos, a familia. Miña nai é que canta, son a súa filla e desde pequeniña me cantou. O sea, é unha emoción volver a velos xuntos de novo, agora fillos. A min velos xuntos, é o ben que fan, que cada vez que os vexo, pois melloran. Pois para disfrutar alrededor dunha xerra de viño e alrededor duns amigos, evidentemente, non? Que é no que se basa, pois, a música de bajura, por chamarlle de alguma maneira, non? Por chamarlle de alguma maneira.